Boa tarde, benvidas e benvidos. Moitas grazas por acompañarnos e formar parte do proxecto cultural de Xerais. O pasado ano, tal día como hoxe, eu explicaba que comezábamos unha nova etapa. Unha etapa necesariamente distinta, pero capaz de aproveitar toda a electrizante enerxía e todo o intenso traballo que día a día foi modelando esta editorial ao longo da súa historia. E a palabra historia ten especial importancia precisamente agora, un ano despois, no percorrido dese renovado camiño que comezamos a andar, porque chegamos ao 40 aniversario do nacemento da editorial. No mes de outubro de 1979, hai 40 anos, nacía Xerais, en Vigo, da man de Xulián Maure e Germán Sánchez Ruy Pérez. E o primeiro libro que publicou a editorial foi un libro educativo en galego, As matemáticas de primeiro de BUP, elaborado polo colectivo de profesores Bacaloura. Que ironía e que paradoxo dicir isto hoxe en 2019, 40 anos despois. A través da voz da xornalista Queca Merino, no vídeo O prazer de aprender, producido pola editorial en 1992 e recollido na conta de Vimeo de Manuel Bragado, podemos saber que Xerais, di literalmente a súa voz, naceu cun compromiso decidido pola normalización plena da nosa cultura e pola modernización da nosa sociedade. Arredor de Xerais situáronse daquela os movementos máis activos de renovación pedagóxica en Galicia, que viñan traballando caladamente desde anos antes, pero que por fin podían manifestarse agora nun novo marco de democracia e liberdade. Así naceron os nosos primeiros libros, as nosas primeiras propostas e iniciativas, recollendo en gran parte o esforzo de educadores e educadoras que desde entón nos apoian e animan a continuar, asegurábase no vídeo. Se retrocedemos a 1980, descubriremos que naquel ano Xerais publicou 12 títulos. Entre eles estaba o Dicionario Básico da Lingua Galega, o primeiro chanzo para ese xigantesco labor lexicográfico que a editorial levou a cabo ao longo destes 40 anos da man do seu equipo de autoras e autores, que se converteu, ademais, nunha ferramenta de incalculable valor para a normalización e a estandarización da lingua galega. Un deses 12 títulos publicados en 1980 supuxo o primeiro recoñecemento público para Xerais. O Fresco, Memorias dun fuxido, 1936, de Víctor Freixanes, resultou finalista do Premio Internacional da Prensa de Niza, Francia, nun momento en que aínda non se falaba de memoria histórica. Acabamos de reeditalo hai 4 meses, actualizado na colección Crónica, colección que o propio Víctor Freixanes puxo en marcha tempo despois cando foi director de Xerais. Entre eses 12 títulos aos que aludía estaba tamén o primeiro volume da mítica Galicia Enteira, ou a Crónica de Nós de Xosé Luís Méndez Ferrín. E, por certo, os 12 tomos das guías de Galicia Enteira, escritas por Laredo Verdejo, chegaron a vender máis de 340.000 exemplares. Desde logo, non se pode dicir que non contribuísen apaixonadamente a dar a coñecer o rico patrimonio cultural, histórico e natural do país. Logo de Xulián Maure, Xerais tivo un novo director, Luís Mariño, aquel neno enfebrecido, como definiu con inmenso cariño o escritor Suso de Toro no seu libro Dentro da literatura, que publicamos o pasado ano. En 1983, con él na dirección, Xerais supera os 100 títulos en catálogo e abre coleccións tan emblemáticas como Xabarín,
que deu voz en lingua galega aos máis importantes personaxes da literatura xuvenil universal. 10 anos despois da súa fundación, e con Víctor Freixanes aterrando na dirección, en 1989, Xerais se convertera xa nun referente da modernización da edición literaria e educativa en Galicia, e refórzase o seu liderado e vocación. A partir de 1994 e ata 2018, Manuel Bragado asume a dirección da editorial, dando lugar a unha longa e prolífica etapa de 24 anos que conseguiu converter a Xerais no punto de encontro de toda a cultura galega, en un auténtico referente da sociedade deste país. E ese, como diría Xesús Alonso Montero, non é mérito pequeno. Dicía que a comezo da primavera do pasado ano iniciábamos unha nova etapa, unha etapa chea de retos, que apunta cara ao futuro, coa entrega e a vontade inquebrantable de todo o equipo humano de Xerais, o que lle teño que estar profundamente agradecido. Somos pasado, somos presente e tamén queremos ser futuro, porque a vocación de Xerais sempre foi unha vocación de futuro, porque sabemos que o futuro non se espera, tamén hai que construílo. Nesta nova etapa quixemos renovar e actualizar a imaxe das nosas coleccións máis emblemáticas. A primeira foi Fora de Xogo, a nosa colección xuvenil, imprimíndolle un estilo que achegase máis os intereses das súas verdadeiras lectoras e lectores. Continuamos a renovación coa colección de poesía, con ese grafismo tipográfico que chama por nós desde o deseño de cubertas de Ramón Domínguez, editor de Xerais. El mesmo acometeu tamén as novas portadas da actualización da nosa colección de clásicos destinados aos estudantes, a Biblioteca das Letras Galegas. E no pasado mes de maio publicamos os 2 primeiros títulos con novo deseño e formato da colección narrativa, reconstruída polo diseñador compostelán Manolo Martínez, Infamia, de Leticia Costas, e Os días felices de Benvido Seixas, de Eduardo Velasco. 2 novelas tan distintas como apaixonantes. E hoxe congratulámonos de poder presentarvos o novo deseño da colección Merlín, na obra de Rosa Neiros, gañadora do premio. O novo rostro dos libros infantís foi ideado por Andrés Meixide. Efectivamente, o futuro hai que construílo. En Xerais, queremos seguir sendo motor de modernidade, de innovación e dun diálogo continuado coas lectoras e lectores. E estamos orgullosos do noso pasado, porque Xerais existe como resultado dunha sucesión de mans que edificaron unha cadea de entusiasmo ao longo destes 40 anos de historia. Pero tamén sabemos que Xerais existe porque existe un país chamado Galicia, incesante, combativo, construtivo, original, creativo, atrevido, capaz e fantástico. Lento veleno que nos pon nos ollos unha cousa verde, citando un verso de Xosé Luis Méndez Ferrín. 40 anos. Desde os primeiros 12 libros que Xerais publicou ata hoxe, pasaron 40 anos. E, sobre todo, pasaron alrededor de 5.000 títulos. 5.000 títulos publicados, o que quere decir aproximadamente 125 títulos por ano, o que quere decir máis de 10 títulos por mes, o que quere dicir un título cada 3 días. Somos unha factoría cultural que sementa o país de libros para ler en liberdade. Quero reiterar que a vocación de Xerais sempre foi unha vocación de futuro, porque para construir o futuro tamén hai que saber volver a vista atrás e interpretar o pasado. En outubro de 1989, cando eu exercía o xornalismo no Diario 16 de Galicia, puiden entrevistar a Víctor Freixanes, daquela director desta editorial. A miña máxima preocupación como editor é ver a realidade do país, descubrir onde están e cantos son os nosos lectores,
declarou na entrevista. 30 anos despois das súas palabras, eu moitas veces fágome esa mesma pregunta. Onde están as nosas lectoras e lectores? O último barómetro de hábitos de lectura e compra de libros en España, de 2018, publicado en xaneiro deste ano, achega datos da lectura en Galicia. O 59,6% da poboación galega declárase lectora, pero só o 3,5% asegura ter o galego como lingua habitual. Hai cifras que desprazan as palabras. O problema son as cifras, non que sexamos un país pouco poboado. Por certo, recomendo a ese respecto A morte de Galicia, un libro de Xerais coordinado por Isidro Duber que acaba de chegar ás librerías. O problema son as cifras. A xigantesca loita do noso día a día consiste en conquistar lectoras e lectores para o libro galego, que segue precisando visibilización nas bibliotecas, nos centros de ensino, nas redes sociais, nos clubs de lectura, nos medios de comunicación e nas librerías, que deben ser apoiadas cando optan por apostar polo libro galego. Este ano publicaremos os primeiros títulos dunha nova colección, Básicos Historia, dirixida precisamente por Isidro Duber. A nosa historia merece ser contada de xeito ameno e comprensible para toda a xente. Hoxe, 40 anos despois do nacemento da editorial, celebramos novamente os Premios Xerais, a 36ª edición do Premio Xerais de Novela, a 34ª edición do Premio Merlín de Literatura Infantil e a 11ª edición do Premio Jules Verne de Literatura Xuvenil. Hoxe estamos aquí para acompañar as gañadoras e gañador dos premios e disfrutar das súas obras. Nos libros que tedes nas vosas mans, por xentileza da Consellería de Cultura, poderedes descubrir a enorme forza con que a emigración a Cataluña crea unha devastadora ficción de diálogos corrosivos e irónicos na novela que Amador Castro nos ofrece en Xangai a Barcelona. A rebeldía feminista con que Emma Pedreira tece unha historia memorable en Os corpos invisibles, e o poderoso universo literario que Rosa Negros nos brinda na novela ecoloxista Xelís, o guieiro das botellas de mar. Os tres, moitísimos parabéns e todo o noso agradecemento. De aquí a pouco escoitaredes falar das tres novelas gañadoras nas voces de tres persoas. A estudante de sexto de primaria, Icía Roca Veloso. A youtuber Eira Losada, e recomendo que visitedes a súa canle Nubes baixo ti, e a xornalista Ana Abelenda. As tres, tamén, moitísimas grazas pola súa lectura e a súa voz. Non podemos deixar de agradecer o desinteresado traballo realizado polos membros dos xurados dos tres premios, así como polas tres persoas que ocuparon as secretarías. Neste lugar tan emblemático como é o Museo do Mar de Galicia, compre agradecer a hospitalidade de todo o seu persoal, así como recoñecer o traballo da empresa AT Servizos, responsable da montaxe e o catering Montserrat. O noso agradecemento vai tamén á Dirección Xeral de Políticas Culturais da Consellería de Cultura e Turismo da Xunta de Galicia, pois fixo posible o agasallo dos libros que están agora nas vosas mans. E moitas grazas tamén por acompañarnos o Director Xeral de Política Lingüística, Valentín García, a Xosé Antón Perozo, presidente de Galis, e a Cesario Sánchez, presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega. O noso recoñecemento non pode eludir tamén a Valeria Pereiras, xornalista e piar da revista Luces, que de inmediato tomará o mando deste acto, así como a Alfredo Ferreiro e a Óscar Orbán, que retransmiten o acto en directo. Un agradecemento inexcusable ten que ir dirixido a todas as persoas que ao longo destes 40 anos axudaron a construir Xerais. Traballadoras e traballadores que en algún momento formaron parte do noso cadro de persoal.
as nosas e nosos promotores educativos e de librerías, a rede comercial, pois son a nosa correa de transmisión. As escritoras e escritores, porque nada somos sen o oficio da escrita. As colaboradoras e colaboradores da editorial, as librerías, libreiras e libreiros, os profesores e profesoras, as lectoras e lectores. Como humilde agasallo, deixámosvos ese pequeno caderno que tedes nas vosas cadeiras conmemorativo dos nosos 40 anos de historia. E para rematar, o que para min é o agradecemento máis importante de todos, para o equipo de Xerais, Ramón, Anaír, Siro, Noli, Roy e Celia Torres, coordinadora destes premios Xerais. Grazas, grazas, grazas. Agora quedades na voz de Valeria Pereiras. Moitas grazas. Grazas, Fran. Boa tarde. Non no meteorolóxico, pero a verdade é que aquí entre vós se está a gusto. A verdade é que me alegra moito presentar estes premios, é a primeira vez que o fago. Alégrame por unha cousa en particular, que é que para todo o equipo da revista Luces, esta editorial Xerais parte da familia, non? Diso que nos lle chamamos a Tribo Luces. Hai ademais entre o público moitas caras coñecidas, moitos colaboradores e colaboradoras, non me quero esquecer de ninguén, pero Manuel Bragado, María Solar ou Leticia Costas, entre outras moitas e moitos. Ben, e como non veño aquí a falar do meu libro, senón a celebrar un ano máis esta aposta da editorial Xerais por sacar adiante estes premios, que é a Festa da Literatura Galega, procedo xa, sen máis dilación, a chamar o premiado e as premiadas desta nova edición, xa a número 36, cuxo ditame se fixo público o pasado día 8 de xullo. Recibamos cun aplauso a Amador Castro, 36 premios Xerais de novela, por Xanela Barcelona. Rosa Aneiros, 34 Premio Merlín de Literatura Infantil con Xelís O Guieiro das Botellas de Mar. E Emma Pedreira, 11 Premio Jules Verne de Literatura Juvenil por Os Corpos Invisibles. Ben, pois moitos parabéns para vos, noraboa por conseguir este premio, que é un recoñecemento a 3 magníficas obras, das que de seguida falarei con vos, con Amador, con Rosa e con Emma, que ven de gañar os Xerais por segundo ano consecutivo. En 2008, o ano pasado, conseguía o Xerais de novela con Vesta do seu sangue, e esta o Jules Verne. Como te sentes? Igual de ilusionada ou isto xa é un paseo para ti? Ou... Non, igual de ilusionada ou máis, porque resulta tamén ten o seu punto, sobre todo cando é nunha categoría diferente. O Jules Verne, aínda que é da familia Xerais, nada que ver polo público ao que se adica, non? A escrita. Entón, é unha emoción renovada este ano. Pois noraboa. Rosa Aneiros tampouco é novata nisto. Ti xa fixeras dobrete en 2009 cando recibiches o Jules Verne e os Xerais de novela. Faltaba o Merlín, fuches a por ele e bingo, non? Non, xa é te difícil. Ben, non sei cantos veces que te has presentado a esta categoría, pero digamos que agora xa pechaches o círculo cos 3. Non, parece que por vernos así hoxe de gala e recibindo premios que doado, pero non é tanto. Hai que traballalo e un pouco que decía Gemma, recuncar fai especial ilusión. Pois noraboa tamén para ti. Quen si debuta é Amador Castro,
É o novato, sí. É o Premio Xerais de 2019. Faino cunha novela dura sobre o desarraigamento, sobre a emigración, neste caso a Cataluña, e tamén o abandono do rural. Antes de comezar a conversa contigo, voulle pedir a Octavio que, por favor, proxecte o vídeo de Ana Belenda, que é a primeira youtuber desta edición, bueno, a primeira que imos a ver, é xornalista e tamén membro do xurado, e imos escoitar o que di sobre a túa novela Xangai a Barcelona. Ola, son Ana Belenda, xornalista. Unha novela de Amador Castro Moure, unha novela de fronteira entre a expectativa, o soño, a vocación e a realidade, entre o campo que agoniza e a cidade que non colma, non? Que non é como a imaginamos. Unha novela de fronteira tamén entre tempos, non? Entre os 90, como o fin dun milenio e dun xeito de vivir, e o millennial que ven co WhatsApp por diante e cambiando o noso xeito de comunicarnos, de expresarnos, de relacionarnos. Diría que é sobre todo unha novela de amor e de perda, de condenas impostas antes de nós empezar a vivir, e tamén de redención imposible. Penso que é unha novela que podería considerarse un espello bastante extremo do tempo que estamos a vivir. Hai unha mezcla, unha mestura de linguaxes, hai moito pulo narrativo, moito vigor, e tamén hai poesía. Eu non perdería Xangai a Barcelona, non perdería o tren de ler esta novela. Carai. Xangai, o tren, hai que aclarar que ese tren que tardaba, non? Que tardaba máis de 30 horas, 36 horas en chegar. Se non tiña retraso. Me imagino que tal como dice, porque o empregaches moito, non? Porque ti naciches en Nandulfe, en Chantada, Sí, en Chantada. pero levas en Barcelona case toda a vida. Levaronme cando hace 6 meses. Despois o viñen algún verán. Pero non todos tampouco, porque non se podía. Había que aforrar para vir de vacacións. Foi evolucionando de máquina de vapor a eléctrica ou diésel. Era 22 vagóns de 2 máquinas coa cantidade de xente que se movía entre Barcelona e Galicia. En que hai 250.000 de galegos en Barcelona, dos daquelas, dos anos 60, Sen contar a segunda os xeración. novos que están chegando agora, que hai unha nova fornada de xente. E os fillos daqueles E tamén. os fillos. Ti, Amador, tes outras dúas obras publicadas, pero esta é, creo, que a primeira vez que te presentas o Premio Xerais. Sempre chegaba tarde. Sempre chegabas tarde. Sí. Eu con cada novela, bueno, a primeira autoediteina directamente, mandei cartas e non é o sistema para publicar. E a segunda, sí que me presenteime ao Torrente Ballester, que foi unha das 12 finalistas que me engañou, e presenteime ao Blanco Amor, que quedou deserto. Co cal, colleume do Peirao, publicouma, e aí está. E nunca chegaba, porque o Xerais ao ser a primeiros de ano, nunca me daba. Ou acababa en Obrao, ou en outro mes do ano. E con esta dixen, presento o Xerais, a ver se hai sorte. Compreches a data. E E como recibiches o premio? Non o podía nin creer, chamáronme por teléfono, todo o xurado, o Fran. Bueno, ainda non o creo. Pois ahora xa podes creer, Ahora xa está. Ainda me costa. Se tiveses que... Creo que a túa obra comeza, por lo que che teño lido en algunha entrevista, a partir dunha nova que te liches nun xornal. Se tiveses que reseñala, que dirías da túa obra? Como a presentarías ou como a resumirías? Bueno, a idea original sí que partiu desa nova. A nova era que morría o último habitante de unha aldea. Morría nun incendio. E xa estou dicindo máis do que tiña que dicir. Spoiler. Sí, spoiler total e absoluto. Pero, bueno, como é un pouco esperado tamén, podese dicir.
E a partir de aí, pois, un empeza a dar voltas na cabeza, eu non tomo notas, non fago escaleta, a non ser que sexa unha novela histórica, que apunto datas históricas e anos. Con esta en concreto non todo iba aquí, hasta que se deu forma, deuselle forma partindo dunha pregunta que alguna xente se fai, e eu alguna vez me fixen, que teria sido de min de non sair da aldea, chegaría a escribir tamén, ou a miña vida teria ido por outros derroteiros, non? E a partir de aí, pois, construese un pouco a novela, non? De ida e volta, que a vida alá, ou unhas vidas alá, e o que son unhas vidas aquí nas aldeas, non? Aquí na aldea, un dos elementos centrais do teu libro é o abandono, non? Que hai no rural, e a extinción tamén dun modo de vida que xa non existe. O protagonista Orlando volve a Galicia, pero xa non se atopa a Galicia que el tiña idealizada da súa nenez, non? Ti, decíasme agora, pensas, todos os escritores escribides un pouco sobre o que vos pasa, non? Ou polo menos sacades de aí ideas da realidade. Canto de real hai aquí teu? Ou a ti pasache cando volves a Galicia que ves que te sintes igual que Orlando? En parte sí, evidentemente, non morrín, nin viví moitas das cousas que vive el, pero evidentemente un colle cousas de sí mesmo porque as mellores obras salen das vivencias persoais. O que pasa é que se abusas das vivencias persoais, o que sabes son libros de recordos. Para facer unha novela tens que poñer a sal e a pimenta, ten que sair de ti. Sí que me pasa a mí moito, pasábame. Ademais, vendo a evolución, cando vivió o avó as miñas tías, era unha cousa moi distinta do que era unha vida prácticamente comunitaria na que todo o mundo axudaba a todo o mundo, que as portas estaban abertas, se non tiñas pan entrabas, collías sen avisar ni nada, porque sabías que outro podía ir a facer o mesmo. Agora que é explotación puramente industrial da vaca, con sistemas computerizados, cun problema de xurro sin solución, que teñen que facer piscinas ou tal, todo iso levano igual dúas familias, que igual nin se falan ou que están nos xulgados día sí e día tamén. Esa é a diferencia. Na novela vémolo en Trasmundi, o outro escenario é un escenario urbano, é Barcelona, que é a cidade na que ti resides. Ti resides en Barcelona, sí. E ali as expectativas tampouco se cumpren, non? Hai desamor, soidade, desesperanza. Sí, ademais hai un certo paralelismo entre os anos 90 e agora, en canto ao paro juvenil, a ausencia de futuro, non? Por eso sabe tamén o PUM, que tiña o lema de No Future, non? Hai un paralelismo bastante semellante, non? No problema da vivenda, de acceso á vivenda dos novos, de independizarse da familia, de poder planificar un futuro por curto plazo que sexa, e volve a pasar outra vez. Entón, ao velo, pois, tiven esa idea, non? De buscar pois, a situación actual nos anos 2000 coa dos anos 90 que viviu Orlando cando era aí novo. Isto igual non te apetece comentarlo, pero, bueno, a actualidade manda, ti vives ali, formaches parte de varias asociacións galegas, non sei se sigues na diáspora. Para min resulta inevitable preguntarche cal é a tua impresión do que está a pasar estes días en Barcelona. Non sei se o queres contestar, pero... Non, vouche contestar, sí. Evidentemente vouche contestar o que penso eu. Claro, o que ti pensas, sí. Unha impresión é o que te estou pensando. Non o que pensan outros, non? Hai unha disociación entre o que é a cidadanía e o que son os políticos. Penso que non é exclusivo de Cataluña, pero o que pasa é que agora temos ali un presidente que non foi votado por ninguén, estableces unha especie de esquizofrenia.
A vida en Cataluña non é como a pintan os medios de comunicación, porque evidentemente intentase sacar rédito político, non? Dun lado e do outro, pero quen ten máis poder mediático, lóxicamente, son os medios de Madrid, non? Entón están vendendo unha Cataluña que non é real. Sí que é verdade que esta semana desmadrouse todo, son os máis novos, rapazes máis novos, penso eu, que se faltaron de que os engañaran uns e de que os engañaran os outros. Porque realmente as protestas están indo contra a Consellería de Interior, que é a que lles manda os Mossos de Escuadra ás manifestacións. Así que realmente ahora estes incendios, estes de contenedores, que tampouco... a ver, as cámaras, se ti pos a cámara dentro dun contenedor ardendo toda a noite en directo, parece que aquelo é Beirut. Non é verdade. Eu inteiro, collín o avión tranquilamente, cheguei ao aeroporto e non pasou nada. Así que non é tan terrible como se pinta, pero sí que é unha situación complicada. Ti es politólogo e sociólogo de formación. Sociólogo? Sí, porque cando eu estudiei carreira... Eran as dúas, non? Eran branca común e despois separadas. Pero cando che veu o virus da escritura? No, o virus da escritura con 12 anos, o sea, escribía poesía en catalán. Aí sí? Sí, despois deixei de escribir moitísimos anos, cando apareceu a Escolma de Poesía Galega do Xosé Luis García. Aí estaba eu, vin o libro e dixen, isto queda para sempre, non se pode rectificar, e deixei de escribir. Durante 4 anos? Foi moitísimo, porque eran poemas que escribiré eu cando 16 anos, ainda que cando se publicou eu xa tiña 20, e non volvín a escribir hasta o ano 2000, non vou decir a miña edad, pois non sei, 30 anos, 35. En branco? Sí, alguna cousa, pero despois perdino todo nun cambio de, un portátil que ardeu, saiu fume e todo. Non o quixen recuperar. Eran cousas que non paraban a pena. E un día dixen, por que non sería eu capaz de escribir unha novela? E puxen melo e algo de lírica remateina, e despois outra, despois xa veremos. Igual o de lírica mantés, non? Neste libro, cada capítulo remata cun haiku. Sí. Creo que o último non é teu. O último é unha casa que te fixeron. Grandísima poeta, que tivo a xentileza de nos regalar, que o recibí con moito agarino porque é un callazo. Pois imagino que é porque a poesía se segue chamando, non? No, eso a Clara ten unha teima conmigo, e di que eu son poeta, e eu digo que non, porque ten que escribir ou non poesía. Eu considero un poeta mediocre. A poesía hai que ser unha certa maneira, e eu son máis prosaico. Moitas gracias, Amador. A vos. Rosaneiros... vamos a continuar agora contigo, Rosa. Antes vamos a escoitar a segunda booktuber desta edición, neste caso, Icía Roca, que fala sobre o teu libro Premio Merlín, Xelís, o vieiro das botellas de mar. Chamo-me Icía e vou falar de Xelís, o vieiro das botellas de mar de Rosaneiros. Gustoume personalmente moito porque é un libro de fantasía e a min encántame todo tipo de libros de fantasía. Do mundo creado, o que máis me sorprendeu é que de todos os habitantes solamente saíra unha persoa nada máis de toda a illa, que sempre se quedaran aí toda a vida. Hai 7 guieiras, hai 6 guieiras e un guieiro, cada un controla o clima de toda a illa. Sorprendeume, me gustou que de os 7 guieiros e guieiras, 6 foran guieiras e solamente fora un chico, porque normalmente este tipo de papéis sempre lle pon os nenos, sempre. A verdade é que non sabería dicir que me gustou máis en particular, porque gustoume moito todo o libro, entón non sabería dicir unha cousa en concreto.
eu simplemente diría que o leran, que merece moitísimo a pena, que a min gustame moitísimo. Rosa, falábamos antes, dicíache que ti xa tocaches todos os paus no que as 3 categorías destes premios se refire, non? E nesta colección Merlín xa publicaras con anterioridade. A ti da literatura infantil, que é o que máis te atrae? Que son máis divertidas, que para nenos e para nenas, sí. É un público moi exixente, non porque o público adulto non sexa exixente, pero o público infantil é moi exixente e resultame moi divertido meterme na pel de nenas e nenos e contar historias a través ou intentalo a través dos seus ollos. Icía comentaba no vídeo que unha das cousas que máis lle gustaron do libro é ese universo fantástico, especial que ti eres capaz de crear e na que habitan eses personaxes, non? Ele destacaba o feito de que fosen maioría mulleres. Como creas tú estes... Todavía conservas a imaginación de cando nena ou como eres capaz de argallar isto? Eu creo que nos últimos anos alimentaron moito os meus fillos, non? E eso contribúe a que soltes moito o lastre, soltes moita corda e permita cousas que me amarraría como autora para escribirlo e dicir isto queda un pouco tal e agora sí que me lancei definitivamente. Boteime ao mar, por decirlo de alguma maneira, en canto a imaginación. E descubro que hai moito máis realismo niso que moitas cousas nas que me poño moi solemne. Entón é moi divertido e resulta extraordinariamente valioso para a vida tamén. Unha especie de catarse, utilizas a literatura infantil, non? Para apartar os demonios da digamos, a literatura... Non, porque ao final non é fuxir da realidade, é afrontar a realidade de outra maneira. De outra maneira e ver que todo é moito máis simple do que parece. Que como a ollada adulta nos obriga a complicar moitísimo as cousas e que realmente non son tan complicadas. E que moitas veces a solución está moito máis perto do que podía parecer e moito máis simple. O certo é que lle chamamos leaks a literatura infantil e juvenil, pero en realidade eu creo que a fronteira esvaese, quero dicir, podes coller perfectamente este libro, eu disfrutei moitísimo con el, igual que o de Emma, non sei vos que pensades de que haxa así esas divisións. As etiquetas supoño que son necesarias nunha librería e no mercado editorial, pero como lectores e lectoras temos que ser capaces de saltarnos esas etiquetas. Eso que decimos sempre para a nosa vida, non? Que non te etiqueten as cousas, por ser capaz de coller libros de distintos andéis, aínda que non estean á altura dos teus ollos ou aínda que non estén no andar da librería que se agardaría que ti estiveses buscando un libro. No libro tratas o problema da crise ecolóxica, non? En concreto o da contaminación do mar polos plásticos. Me imagino que o escribiches porque crees que é importante concienciar as xeracións que ven detrás de nós da necesidade de parar esta desfeita, ainda que eu creo que veñen máis concienciados ou a forza, me imagino, de libros como o teu e do que ven e do que se... É que eu creo que esa é a cuestión, eu creo que están bastante máis concienciadas eles e elas que a nós, non? Preguntame moitos xornalistas estes días e creo que este libro pode axudar nas aulas. Eu creo que vai axudar máis nas casas que nas aulas, pero porque é a xente nova que nos está concienciando, a xente que temos unha idade na que pensamos que todo está perdido ou que non lle damos tanta importancia e a xente nova ven pisando forte, non ven pedindo permiso, nin ven dicindo, mellor isto está mal, son eles os que nos acaban corrixindo e acaban lembrándonos cousas que están na nosa man e que non estamos vendo ou que creemos que están, batallas que creemos que están perdidas, non? De feito, son eles os que se están manifestando, non? As xeracións máis pequenas, os que están convocando os paróns son eles, claro. Moi ben, as ilustracións do libro, xa o decía antes Fran, que van a ser as de Merlín, as da colección, son de Andrés Meixide. O meu fillo, cando estábamos vendo, recordaronlle o Minecraft. Sí, a miña filla dixo o mesmo, exactamente, Minecraft, e sigo preguntándome que o Minecraft, pero dixo esa palabra, sí. Bueno, pues nada, iba a preguntar se esa fora a intención, se foras con Andrés, se che contara que era eso. Non, foi unha decisión del que lle agradezo extraordinariamente porque contrasta moito co ton do libro e creo que conseguiu un resultado maravilloso. El reinventouse nese libro, sempre o fai, e conseguiu que como produto, como libro en total, no diálogo entre as imaxes e o texto, que sexa extraordinario. Eu creo que sí.
Vale, pois noraboa, Rosa. Moitas grazas. Moitos parabéns por este libro. Moitas grazas. A quenda hora de En unha pedreira, que repite, como decíamos, premio un ano despois, con Os corpos invisibles, co que agora consegues o Jules Verne de literatura juvenil. Vamos a escoitar primeiro, se che parece. A nosa terceira booktuber, Eira Losada, a ver que nos conta do libro. Ola, eu son Eira da Canle, Nubes baixo ti, e hoxe vou vos falar do libro de Unha pedreira, Os corpos invisibles. É Prometea, unha muller que vive soa nunha casa e que por ese motivo despertou curiosidade polo seu vecindario, que difundiu lendas e historias sobre o que podía ter pasado, pero que realmente é unha muller que simplemente vive soa, é solteira e ademais é unha muller culta, o cual na época, pois, chama a atención. A segunda personaxe principal é Loreta, que ademais se fai chamar LC porque non quere que se saiba moito se é unha muller, se é un home, e tamén viste con roupa así ancha e traballa nunha fábrica textil para axudar a súa familia na casa. A parte destes dos personaxes principais, hai o personaxe colectivo das mulleres que tamén traballan na fábrica, que sufren tamén unha evolución. Ao principio son mulleres que simplemente están sumisas son mulleres que ao principio están sumisas, pero que pouco a pouco sí que se van rebelando contra todas as cousas malas, por decirlo de unha maneira, ou todo o acoso que sufren nesa fábrica. Que a pesar de que Frankenstein é unha obra coñecida mundialmente por todos, a súa autora en cambio non é, e a moitos ainda non nos soa, o mellor moito, e non facemos esa referencia de que ela foi a que escribiu a novela. Entón parece moi interesante que fale dela en persoal e que nos fale un poquinho da súa historia. A min no persoal este libro gustoume moito porque creo que a través dunha historia que engancha a través de misterio podemos descubrir a historia de dúas mulleres moi diferentes e ademais facernos reflexionarnos sobre todas as mulleres da historia, sobre a importancia que tiveron, sobre a situación que vivimos agora, se é tan diferente a deses anos ou se melloramos, etc. Entón creo que o libro é moi interesante. Moitas grazas a Eira e as outras youtubers pola súa participación. En Maestra, a túa, penso, corríxeme se me equivoco, a túa primeira incursión na literatura juvenil? Sí, non? Vale. Como decía Rosa, un público moi exixente, igual que o infantil, non? Xa o acabamos de ver. Como foi que te lanzaches a escribir esta historia que agora se publica na colección Fora de Xogo? Pois foi un pouco como un reto e unha aposta entre amigas escritoras a que non te atreves a... E eu, pois, veña. Hai ese perigo, non? Cando nos xuntamos varias e nos lanzamos estes retos, pois a que unha colla e faga algo que non debe e despois que o mande ao sitio que non... ou que lle cabe, ben, non? E, sobre todo, iso foi atreverme a cumprir cun reto que me lanzaron. En agora volves ao pasado, vas á época victoriana, non? E a Revolución Industrial, para centrarte nas problemáticas femininas que existían naquela, problemáticas que continúan a día de hoxe, moitas delas, non? Están sen superar. Por que o focalizaches nese tempo ou nese período da historia? Supoño que porque escollín primeiro de todo crear o personaxe de Prometea Stone, non? E eu vía como algo moi victoriano, moi steampunk, moi Tim Burton, non? Creo que a estética estaba primeiro na miña cabeza e despois veo o resto da historia. E para que a estética cadrase, precisaba un escenario que tivese a ver, non? Con esa estética, con esa... con esas cores, con ese aspecto e o victoriano era o ideal. Despois polo escenario social, a Revolución Industrial, esa invisibilización das mulleres polos seus parentes, polos seus arredores masculinos, para min era a época
principal, non? Para imagino que tiveches que documentarte Sí, abondo sí. sobre como fixeches, vendo películas, lendo libros. Pois Un pouco moito Google, moito Wikipedia, moitos libros, moitas películas, aínda que xa é parte da miña bagaxe, porque a época literaria é unha parte que me interesa moito e creo que noutra vida pasei algún tempo por ali. Sí. Sí. Crees na reencarnación? A ver, como escritora un pouco tola, sí. Teño que tirarme de vidas pasadas. E creo que eso, que todas levamos un poquinho de coñecemento desa época. Se cada sabemos máis da época victoriana a través de filmes e de libros que do que está pasando ao noso redor con un pouco de distancia xeográfica, non? Sí, estivo bastante de moda e sega estalo, non? É así como atrae. Por que crees que atrae? O que crees que ten de... Eu supoño que a estética. A estética, non? A estética, sí, é o que máis... O gótico, así un pouco... Sí, todo eso que se deixa entrever pero que non se explicita tanto, non? E o personaxe de Prometea, a personaxe, é unha muller adiantada ao seu tempo. O igual que toda a restra de autoras que citas no libro, non? Desde Charlotte ou Emily Bronte ata Mary Shelley. Que é o que destacarías delas, das mulleres que inclues aquí no libro e da túa personaxe? Eu non creo que fosen mulleres adiantadas ao seu tempo, creo que o tempo das mulleres retraeuse e só destacaron unhas pouquiñas, pero había moitísimas mulleres facendo cousas moi importantes. Pero hai un concepto que se chama bro-proprieting, que é cando o teu irmão, o teu home, o teu compañeiro de investigación de estudios se apropia do teu traballo e lle pon o seu nome. Sí, había moitísimas mulleres creando. Algúnas firmaban con nomes de home, como George Eliot, por exemplo. Pintoras, investigadoras, médicas, que se vestían de home para ir a aulas e tamén para curar e para atender consultorios médicos. Isto é unha ficción, pero sí existiu, non? Incluso no noso propio país había dúas mulleres que se vestiron de homes para ir a aulas. Entón, non son conceptos roubados ni inventados, son conceptos que estaban aí. E non me gusta dicir que eran mulleres adiantadas ao seu tempo, simplemente dicir que o tempo encargouse de borrar a moitísimas outras. Facer eses corpos invisibles. De feito, Icía no vídeo dicía que ela non sabía que Mary Shelley escribira Frankenstein, non? Tamén me imagino que isto tamén axuda a converter en referentes esas mulleres, que moitas veces non é que non nos teñamos, é que non nos coñecemos, non? Que a historia as foi deixando de lado e non chegaron a nos, non é o caso de Mary Shelley, Sí, pero o caso de Mary pero pode ser, Shelley. sí. É o caso de Mary Shelley, cando Frankenstein se publica por primeira vez sen a súa asignatura, só pon Frankenstein o moderno Prometeo. É unha data, non se sabe que non escribiu. Despois sí, na seguinte edición, pero sí foi o caso. Entón, pero isto é un spoilerazo, Pois me alegro moito de que te lanzaran os retos tuas amigas, porque é un libro estupendo que merece a pena ler. Moitas gracias e enhorabuena. Se vos parece, procedemos a continuación a entrega dos míticos galardóns de Xerais, os trofeos co logo da casa. Vou a pedir que suba, vamos a comezar co premio Jules Verne, entrega a Ramón Domínguez. Que recolle unha pedreira. O premio
Premio Merlín 2019 entrégallo a Rosa Aneiros, Anaí Rodríguez, por favor. E por último, Ciro Iglesias entrega o Premio Xerais a Amador Castro. Antes de rematar e de sair en desbandado o cóctel, quero lle pedir aos membros dos tres xurados dos premios. Ai, perdón, e tiñan que ir falando bueno, perdón, a escaleta traicionoume. Empezas ti, pareceche? Hola, boa tarde a todas. Hai un título dun libro que di que as mulleres que escriben son perigosas, pero creo que as mulleres que escribimos, como realmente calquera muller polo feito de selo, estamos en perigo. Arrodéanos centos de perigos as escritoras e as mulleres: o silencio, a incomprensión, o paternalismo, a condescendencia e a invisibilidade. Nada contra que non podamos gritar, de feito, tampouco vai a despensar, pero se cadra, o maior perigo para as escritoras é xuntármonos. Aí está a chave para crear unha bomba silenciosa e potenciadora, destrutiva ao seu xeito, pero que remexe alicerces. E tamén un artigo que lín por aí, que o mellor contra a depresión e tamén contra a páxina en branco, porque non dicilo, é quedar un día a semana coas amigas. E aquí está a outra roda para ese carro, e todo vai encaixando. E que pasa se as amigas son escritoras tamén? Pois a desfeita, a monal. E terceiro ingrediente, o reto. Que ocorre se unha desas amigas escritoras lanza ao aire unha proposta? Por exemplo, a que non esquén de meternos a nos nunha historia, di unha calquera. Por exemplo, Lorena Conde, de secuestrarme a min, de crear de ti unha personaxe, de min outra, que ninguén se entere, e que somos ti e eu, e por riba faz algo tan tolo como, por exemplo, pois mutilar cadáveres de escritoras, ou que sexas zombi, ou reescribes unha obra clásica ou algo así. Tres cousas son necesarias para arder: combustible, comburente e a combustión, que xa é un feito. Así que se se xunta a vontade do misto, xa temos as primeiras liñas dos corpos invisibles. Converterme en E.P. Stoner foi doado, e a Lorena Conde, unha das culpables en Loretta Count, tamén. Mais ir llegando día a día a forma de tributo a todas esas escritoras e de mulleres de ciencia e de letras e da vida real que nos foron formando foi tarefa conxunta da rede que tecimos todas as amigas que tomamos este café virtual calquera día a calquera hora. Esa base de apoio sen a que unha escritora que rouba nacos a vida cotiá para escribir, como pola outra parte facemos todas as mulleres, non sería posible. De non existir esa rede, a familia, amigas, compañeiras, seguiríamos a ser os corpos invisibles. E tamén elas, as que a obra cita, as reais: Mary, Emily, Charlotte, Afra, Jane, Cristina. E ata certo punto, nesta cousa tan quijoteira que foi escribir por reto e por encargo, entrou tamén o factor de aínda máis difícil: ímolo facer para un público distinto. Aquel que non sabe aínda que pasou con todas esas mulleres que borrou a historia, ou como vivían as rapazas da súa idade que eran obrigadas a traballar desde neniñas, ou como agora están facendo millóns delas neste preciso momento nos que nós estamos aquí así un pouco frivolizando. Escribir para a rapazada é escribir para a potencialidade crítica e reflexiva da persoa lectora de mañá, e iso é un labor de máximo respeto, no que hai que meter os dedos como se desconectases unha bomba, porque o resultado é un texto que tamén as persoas adultas poderán ler coa mesma actitude crítica e coa mesma inocencia da descoberta,
mesturando todo, os 15 cos 60, e remexendo todo como foi que me remexín eu coa miña propia personaxe, con Prometea Stoner, esa absurda señora que se fixo a sí mesma e que envolta en loito pola súa propia vida desaproveitada, decide cartearse coa figura que lle abriu os ollos, Mary S. E ata aquí podo ler, como autora, como personaxe, podo incluir unha última carta inédita de Prometea que di así: Querida Mary, eu creo que veñen de descubrir o que argallábamos. Creo que todo isto é unha trampa. Direiche que, pois polo que ti sabes tamén, que normalmente as mulleres non nos deixan facer estas cousas. Resulta que creo que me trouxeron ata aquí enganada para aprenderme e levarme a un centro de repouso, como agora se lles chama aos psiquiátricos, porque todo o mundo está a tratarme tan ben e con unha exquisitez absoluta, como se me recibisen en Buckingham, e canto menos sospeitoso. Creo tamén que algo saben do que estivemos a remexer e todas as intervencións que levo feitas sobre o corpo, porque non fai máis que facerme fotos. De lado, de pé, sentada, con xente, eu creo que van ir parar un expediente secreto. Tamén me someteron unha chea de preguntas que tiven que calibrar para respostar con mediana intelixencia para que non desboten xa as respostas por parecer máis estudada, reflexiva e crítica que algún dos homes que por aquí andan. O caso, Mary, é que estou preocupada, porque aquí hai outra muller e que tamén está sometendo a mesma tortura que a min, e non sei que será de nós. Tamén infiltraron un home, pero é para que non quede evidenciada toda esa violencia, e parece que as cousas son algo así como unha festa literaria, porque hai moitos libros, falan de libros, e creo que dai as miñas sorpresas de que saben o que fixemos, Mary. En fin, querida, que vou ver como remata isto, porque non hai escapatoria. Estamos rodeadas de mar e non hai barqueiro nin remador. E as persoas que me trouxeron ata aquí foron absolutamente amables, pero eu tamén son moi boa actriz, xa o sabes, así que vou facer o seguinte. Vou facer que agradezo a todo o mundo pola súa fe e pola súa confianza en mí, por ter valorado tan ben o meu traballo, por ter en conta as dificultades de ser unha novata nisto do que levan todo o tempo a chamar leaks, que eu creo que falan en clave, e por permitir que os corpos invisibles das mulleres que a historia foi borrando vayan saindo de entre as sombras para ter nome e apelidos, e que mesmo algunhas poidamos orgullosamente asinar as nosas obras, vivir canda elas xa que non delas, e seguir neste digno oficio de escrita que hoxe, como tras 36 anos, celebramos. Ata sempre, Mary. Grazas a todas. Grazas, Emma. Anímote ou rétote a que sigas con ese intercambio epistolar que fagas algo con iso. Desculpade de novo o erro. Rosa, se te parece, unhas palabras ti agora. Ai, Mary, que difícil é chegar ata aquí. Pode parecer sinxelo vernos aquí tan elegantes e sorrintes cos nosos galardóns, esta xente algo busca, pero non o é. Rétote a próxima literatura infantil. Está retada diante de todos. Primeiro, porque é difícil estar aquí? Porque hai que describir as historias e non sempre é doado atopar ese cuarto propio. Agora o meu, ese que me custara tanto gañar, está invadido por xoguetes, por berros, por demandas, por chupetes, por cancións de berce, por alumiños, por deberes de escola. Pero no canto de enxordecer e laiarme do balbordo, aprendín a facerme un acubillo pequeno nun recuncho e observar, aprender, escoitar, xogar coa vida e aceptar cada instante para tirarlle o mellor proveito. Sen todo iso, Xelís, o guieiro das botellas de mar, non chegaría aquí, nunca chegaría aquí. Por iso quero agradecer ao xurado que se detivese no máis cativo e insignificante guieiro da illa de Odlik. Por suposto, Andrés Meixide por reinventarse sempre e regalarnos un libro con imaxes tan poderosas. Xelís, xa o coñeceredes, carece de moitas cousas que o mundo considera importantes, pero el non se arreda. Conta coa imaginación, a empatía e a coraxe necesarias para afrontar as dificultades. Iso aprendino dos meus fillos, de Mariña e de Roque, porque por riba de todo, Xelís é un cativo, como a eles, a pesar de ser un guieiro,
pero nas nenas e nos nenos reside a esperanza do mañá. Nas súas mans fica o futuro ecolóxico do planeta, a supervivencia das especies, a defensa da biodiversidade, a física, pero tamén a emocional e tamén a nosa riqueza lingüística. Sí, o futuro é seu e, por tanto, é optimista, é rabudo, é sincero, é feminista, é lector e é valente. Nas escolas sábeno e coídano con esmero, por iso, aquí o meu agradecemento a tantas profesoras e profesores que coñecí nestes 20 anos de carreira literaria a metade da vida de Xerais, por me abriren as portas dos seus centros e ofreceren as miñas páxinas a lectores e as lectoras que as fixeron súas. E aínda hai que me preguntades por que escribo para público infantil. Levo tempo pensando no que vos sabía dicir neste momento e non logrei tirar da cabeza o recordo de 10 anos atrás en San Simón. Non conseguín lembrar as palabras, ni moito do boato daquel día, tampouco as fotos, pero sí as persoas que estabades, as presentes, as que non estaban daquela e as ausentes de hoxe. As presentes, moitas das que hoxe recuncades e vos teño por agasallos de vida. Entre vós o equipo de Xerais, a miña casa literaria, os meus amigos, Manolo, Aínda, Fran, Celia, Noli, Anaír, Siro, todo o equipo de comerciais, grazas polo apoio incondicional nestes xa 20 anos. A miña familia, os meus pais, a miña irmá, os meus sogros, Xulio, porque intuídes o que custa cada libro e porque sen vos non sería posible. Entre os ausentes e que estaban aquel día, permitidme que lembre a Agustín e a Xavier, os meus mestres, porque a pesar de marcharen, seguen aquí, laricando por teléfono dende unha estrela distante, aí máis ou menos polas 11 da noite, cando non nos vemos e tamén conseguimos sentilos. Finalmente, dos asentes daquela e presentes hoxe, algúns dos que construirán o futuro con xa o máis pequeniño e cunha nena que chegará. A eles, os meus fillos, Mariña e Roque, porque Xelís é para vos, porque algún día xa veredes canto amor cabe nas palabras que escribo. Moitas grazas. Gracias a Rosaleiros. Amador ahora, a concursante. Non teño máis remedio. Muito obrigado. Eu non traigo nada preparado, como son o novato. Onte soñei co discurso perfecto, as palabras están fiadas unhas coas outras, cunha perfección, até tiñan sentido. Pero no soño non había papel para escribilas, así que decidí improvisar un pouco. Hai uns días li un artigos que poñía en dúbida a honestidade ou a non búsqueda do negocio dos premios literarios. Eu pensei que negocio editorial é un oxímoro, porque eu, para facer negocio, antes, non sei, busco outras cousas, narcotraficante, carne mechada, cousas así. Eu non montaría unha editorial, eu penso que hai que estar tolo se montas unha editorial e queres facer negocio. Así que, grazas a estes toliños que levan 40 anos aguantando esta editorial en pé e que non desapareza e que aínda o millor aínda fan algo de negocio todo, grazas a eles eu estou aquí e teño a toda esta xente acompañándome, todo este cariño que recibín, eso é o que teño que agradecer. Grazas a todas. Ben, agora sí, creo que xa se pode ir indo ao cóctel, excepto os membros dos tres xurados que lles vou a pedir que suban aquí a facer a foto de familia xunto coas youtubers